¿No? ¿Qué datos trasladó la Consellería? Bueno, acabamos de rematar fai poucos minutos a reunión para tratar o Fondo de Cooperación Local, é dicir, para que todos nos entendamos os fondos que recibimos os concellos con carácter, unha parte de leña incondicionado. E pois o que estamos é expectantes, porque o que se nos trasladou por parte da Consellería de Presidencia e Facenda é que va a haber cambios importantes con esa nova lei da Administración Local de Galicia, que hai un período de transición, e que vai a vir regulado por lei pois ese Fondo de Cooperación Local e que ademais se van a atender moitas das reivindicacións da FEGAN que se levan pedindo moitísimos anos, que van a estar reflexadas ali, que va a haber cambios nese Fondo de Cooperación Local en base ou pois orientado co que leva pedindo tantos anos a Federación Galega, así que, bueno, por un lado, como podemos definir a reunión de hoxe, pois expectantes e esperanzados si se concreta, esperando ver a letra pequena, como se di normalmente, de logo, pois sería unha boa nova para os concellos e nesa lei de Administración Local de Galicia se recolle ese Fondo de Cooperación Local por lei e ademais cos criterios que levamos pedindo tantos anos a Federación Galega de Municipios e Provincias. ¿Dieron fecha para esa ley? El consellero sí que dijo que esperan que esté aprobada el 26. Sí, se nos falou de que a intención era pois aprobala no mediados do ano que ven, eso sí, de momento pois tamén se nos garantizou que ningún concello vamos a recibir menos e que unha vez que se aprobe, pois dende logo se vai a aprobar con carácter retroactivo esas entregas a contas e os concellos temos que recibir máis financiación respecto aos novos criterios, partindo da base de que ninguén vai a recibir menos e ademais, como se nos trasladou por parte de ambas consellerías, é que se van a atender pois despois de tantos anos eses criterios que levamos pedindo á Federación de, como decía, con respecto ao Fondo de Cooperación Local, que este fixado nunha lei, que non sexa vaya cambiando continuamente coa lei de orzamento, sino que teñamos unha lei que establezca como ten que ser o Fondo de Cooperación Local e ademais pois que se vaya aumentando ese fondo con criterios obxectivos que todos pois para os 313 concellos de Galicia. Quais serán os criterios? Ben, hai varios criterios, pero os que, por exemplo, dixemos os concellos é primeiro pois atender a criterios de poboación, de extensión do concello, de núcleos de poboación, de envellecemento de poboación, e que, pois, que neste caso, nese reparto do Fondo de Cooperación Local, que non se aparte ningún concello, pois, que, por exemplo, teñamos unha boa parte dos fondos, como pasaba hasta de agora, que non chegaba aos 313 concellos, pois, que tiñan criterios, pois, para os de menos de 15.000, menos de 10.000, non, que teñamos todos ese reparto de fondos con criterios obxectivos, e que se fora aumentando que nos chamábamos o fondo base, que é o que sí que se recibe nos 313 concellos. Que por parte de ambas consellerías se nos dixo que se vai a traballar nesa línea, e desde logo, pois, se é así, é unha boa nova para os concellos. Para ese régimen transitorio, en principio de año va a ser con un fondo, el fondo va a ser sigue congelado, ¿no? O que se nos trasladou é que mentras non se aprobe esa lei de administración local, os cambios nese criterio, o fondo sería o mesmo que o ano pasado, 112 para todos, despois 6 millóns que para os concellos, estou falando de memoria, de menos de 15.000 habitantes. Es decir, por eso que estamos defendéndonos é que todos os concellos de Galicia temos necesidades. Por eso queremos que ese fondo base, defendimos sempre que en base a esos criterios que acabo de sinalar, pois que se aumente todo posible ese fondo base. Luego hay un incremento de casi el 12%. Perdón, de todas formas, esa conxelación, mentras non se aprobe esa lei, tamén se nos dixo que unha vez que se aprobe a lei cos novos criterios, esas entregas a contas se corregirían co carácter retroactivo 1 de xaneiro. É dicir, pois, ese fondo base o que se nos trasladou é que vai aumentar e que vai aumentar pois significativamente. E non sei se a FECAM coñece xa esa proposta de protocolo que onte aprobou a Xunta para a seguridade das traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar. Non, de feito estamos tendo nestes momentos de xunta de voceiros, estamos tratando precisamente ese tema. Sabedes que a FEGAN sempre intenta pois colaborar, non é a primeira vez que en diferentes temas
pois convocamos dende aquí da FEGAN a sindicatos, empresas do sector, neste caso pois ao resto de administracións que participan ou que teñen que participar na financiación do servicio de axuda no fogar, é dicir, o Estado e Xunta de Galicia. Aí se decidiu que o protocolo, pola súa experiencia, que era máis sinxelo, que en vez de cada un facer un borrador, como estaba pasando, que fora o Instituto de Seguridade Laboral da Xunta de Galicia, que, bueno, como é exactamente o nome? ISGA. El ISGA, a que elaborase o protocolo, que estamos esperando que nos acheen ese borrador para poder convocar a comisión e ver se estamos todos satisfeitos, porque é certo que ata de agora os sindicatos, os diferentes sindicatos, cada un presentou un borrador diferente, o que se trata é que todos consideremos pois que melloremos, sabendo que é imposible, que eso é algo que sería controlar o 100% das situacións, pero que se mellore na seguridade, por suposto, as traballadoras do SAF que fan un traballo pois non suficientemente recoñecido. A parte esa comisión tamén se falou de que é necesario abundar noutros temas, non solamente na seguridade das traballadoras, que por suposto é o principal, pero tamén nas súas retribucións, tamén como está financiado o SAF e o futuro do servicio de axuda no fogar, pola falta tamén de persoal que este disposto, que persoal preparado e formado para atender a todo o territorio. Vale, gracias. Nada, gracias a vos, disculpa de ali.